A titular de Mar, Rosa Quintana, respondeu no Parlamento a unha pregunta formulada pola deputada do Bloque Nacionalista Galego, Rosana Pérez, na que poñía en dúbida o correcto funcionamento do Intecmar. Segundo a nacionalista, o centro ten un custe anual de 3,6 millóns de euros, pero só traballa de luns a venres. A nacionalista puxo como exemplo a situación vivida hai varias semanas na confraría de Noia, que ao non dispor dos informes do Intecmar durante a fin de semana, tivo que recorrer ás análises realizadas polo laboratorio privado para coñecer cal era a situación da toxina e así poder iniciar a súa actividade o luns. Unha circunstancia que negou a propia conselleira. En ningún caso houbo na ría de Noia, nesta situación, un peche por un criterio de positividade obtido cun método de laboratorio acreditado. Todas as mostras que se tomaron, 13 mostras exactamente en 10 días, 13 mostras, e os 13 resultados foron negativos. Polo tanto, non confunda a opinión pública, non confunda a nadie, vaya ao Intecmar e infórmese. Quintana lembrou ademais que o Intecmar é un centro de referencia mundial, que conta cunha grande e recoñecida experiencia na materia, un feito polo que é unha aposta blindada do goberno autonómico, que queda patente coa tendenza de orzamentos crecentes rexistrada dende o ano 2013. Ademais, destacou a eficacia, axilidade e transparencia do centro, o único laboratorio europeo que ten toda a información en tempo real na súa web, a disposición de investigadores e cidadáns.